Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 7 de abril y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Inmigrantes en Ourense se ven obligados a dejar su trabajo por la ley de extranjería. Por otra parte, la violencia machista se cobra la vida de una mujer de 76 años en As Ermidas. Y además, hoy se celebra el Día Mundial de la Salud. Comenzamos. Inmigrantes en Ourense se ven obligados a dejar su trabajo por la ley de extranjería. El requisito de previa ilegalidad que exige la residencia por arraigo les obliga a dejar empleos para tramitar su solicitud. El 20 de mayo entrarán en vigor las modificaciones de la ley de extranjería. Por una parte, se amplían los visados que podrá solicitar una persona que quiera entrar en España y, por otra, introducen nuevos supuestos por los que un emigrante puede obtener un permiso de residencia y trabajo a través de la figura del arraigo, que permitirá a extranjeros en situación irregular regularizar su estancia en España basándose en los vínculos establecidos en el país. Pero esas nuevas fórmulas siguen sujetas al requisito de previa irregularidad, lo que afecta muy especialmente a quienes se han establecido en la provincia a través de una solicitud de asilo político y humanitario, especialmente la población colombiana y venezolana, que gracias a esta fórmula tiene permiso de residencia o trabajo. Con la entrada en vigor de la nueva normativa también se perderá la posibilidad de que estos ciudadanos extranjeros puedan justificar un permiso de residencia gracias a su tiempo de estancia, lo cual los sitúa en un dilema. O bien permanecen como solicitantes de asilo político o humanitario y se arriesgan a que el Estado español determine que no es ese su caso, o bien tienen que retirar esa petición de asilo e intentar acceder a la residencia por arraigo. Una elección donde el tiempo juega en su contra, porque desde el 20 de mayo, cuando entre en vigor la nueva ley, no podrán beneficiarse del tiempo de estancia que hayan pasado en la provincia y deberán pasar 2 años sin poder trabajar hasta que pueda solicitarlo de nuevo. Detenido un hombre sospechoso de la muerte violenta de su pareja en O Bolo. Pasadas las 6:30 de la tarde de ayer domingo se conocía la detención de un hombre en O Bolo acusado de la posible muerte violenta de su mujer con un arma blanca. El detenido es un hombre de 72 años y la víctima su mujer de 76. El hombre era detenido en As Ermidas. El agresor llamó a los servicios de emergencia para informar de que había tenido una pelea con su esposa. Los sanitarios personados en la vivienda unifamiliar que acudieron en el helicóptero medicalizado no pudieron hacer nada para salvarle la vida, ya que las cuchilladas afectaron a órganos vitales. La Guardia Civil está al frente de la investigación y trabaja para esclarecer lo sucedido. La víctima, do Bolo, no estaba en el sistema VioGén. El último asunto que se instruyó judicialmente como crimen machista en Ourense fue el de la joven Nerea Añel en enero de 2020. Su novio fue condenado por homicidio, pero la sentencia fue recurrida al Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. La provincia de Ourense muestra su firme condena ante el reciente asesinato de Josefa, una mujer de 76 años a manos de su esposo en la parroquia de As Ermidas, O Bolo. El alcalde del Concello Valdeorrés, Alberto Vázquez, anunció que se celebrarán 3 días de luto oficial. Además, diversas instituciones y colectivos de la provincia han convocado minutos de silencio y concentraciones en señal de repulsa y solidaridad con las víctimas de violencia de género. Desde esta noite xa está a Unidade Orgánica da Policía Xudicial da Garda Civil traballando sobre o tema, recabando informes, comprobando probas e facendo o seu traballo. Hai que deixar traballar para que moi probablemente mañá leve o presunto culpable ante o xuiz do xulgado de Trives. Desgraciadamente é a primeira víctima da violencia machista en Galicia este ano, oxalá fose a última, oxalá non teñamos que facer máis concentracións destas, pero a violencia machista está aí latente. Esta traxedia visibiliza máis o problema, pero está aí latente de maneira permanente. Cada día, cada semana, hai mulleres que denuncian que están sendo sometidas á violencia psicolóxica e á violencia física. Son dramas permanentes, unha lacra que ten esta sociedade e que non chegan a ser unha traxedia, pero sí que hai que loitar contra elas. Pola miña parte, trasladar sobre todo as condolencias afectuosas á familia de Josefa e reclamar Contundencia na visibilización de estas denuncias, contundencia na condena, reclamar tamén a máxima empatía coas familias das víctimas e coas víctimas de violencia de xénero, empatía, comprensión e escoita, e, por último, firmeza e decisión e determinación na loita contra a violencia de xénero en todos os ámbitos. Cada 7 de abril celébrase o Día Mundial da Saúde. O Día Mundial da Saúde conmemora o aniversario da fundación da OMS no 1948 e busca difundir bos hábitos de vida, pero tamén repensar as políticas sanitarias, visibilizar as desigualdades e lembrar que o dereito á vida digna pasa tamén por un sistema médico eficiente e universal. Y el lema deste año es Comezos saludables, futuros esperanzadores. Entonces fixemos un pouquiño o tema de a nai, a puérpera e o recién nacido, e todo o que entraña todo o recién nacido, os coidados saudables, os cuidados do cordón umbilical, todo o que teña que ver co recién nacido. Hoxe puxeron unha mesa no Centro de Saúde da Ponte para informar sobre os coidados dos recén nacidos e as súas nais. Enfocámonos un pouco máis no control de 15 días, con todo o que lle facemos o control de 15 días, además de pesar, o tallaje, o perímetro craneal, todas as medidas antropométricas, tamén a parte de educación saudable. Desde a atención primaria é moi importante que fagamos eso, unha apoloxía pola medicina preventiva, por dedicarnos sobre todo ao cuidado tamén do neno san, e a informar un pouco tanto ás mamás como aos nenos de todas as actividades preventivas que se poden facer para mellorar a saúde dos individuos e da población en xeral. Tanto a enfermería como a pediatría está moi adicada tamén ao programa do Neno San. No programa do Neno San faise controles de saúde desde os primeiros días de vida e dedicámonos un pouco pois eso, á promoción da saúde. Non solamente se mira a saúde do individuo, senón todas aquelas actividades a nivel dietético, a nivel de actividade física, a nivel de prevención no uso de tecnoloxías que se poden facer para ter unha correcta saúde e un correcto desenvolvemento. La diócesis de Ourense presenta por primera vez de manera conjunta la programación de Semana Santa de toda la provincia. El obispo de Ourense y el vicario para los laicos, Familia y Vida presentaron hoy la programación de Semana Santa en la ciudad, Allariz, Bande, Carballiño, Castro Caldelas, Celanova, Los Milagros, Oimbra, Ribadavia, Verín e Xinzo. Que a Semana Santa non é só un tempo do calendario, non é unha semana máis do ano, senón que, de algún xeito, é unha ocasión propicia para aprofundar na nosa fe, reflexionar sobre os valores que nos unen e fortalecer os lazos de comunidade que nos constitúe a cada un de nós. A Semana Santa ofrécenos a oportunidade de contemplar e conmemorar momentos e misterios centrais da nosa fe. Comenzará el próximo miércoles en la iglesia de Santa Eufemia con la lectura del pregón de la Semana Santa por parte del reverendo don Óscar Martínez Caamaño, delegado episcopal para el Jubileo 2025 y párroco de Verín. Son moitos e moitas as celebracións, os actos devocionais e as procesións que durante os próximos días terán lugar na nosa xeografía diocesana. Todo iso pode levarse a cabo ano tras ano gracias ao traballo e ao esforzo de sacerdotes e fieis. Por iso, ademais de agradecer ás autoridades públicas o seu traballo e a súa colaboración, como xa fixo o noso bispo, quero agradecer tamén ás irmandades e cofradías da toda a Igrexa diocesana, así como a todos os fieis laicos que de forma desinteresada colaboran nas nosas comunidades parroquiais. Terminará el domingo de Pascua con la procesión del encuentro con la imagen de Santa María Nai, patrona de la diócesis desde su templo hasta la catedral, para dar paso posteriormente a la procesión del desplante. Arredor de 600 estudantes preuniversitarios coñecen de primeira man o campus de Ourense. Este luns e martes, arredor de 600 estudantes preuniversitarios de 9 centros educativos galegos participan na xornada Coñece o Campus de Ourense. Nela teñen a oportunidade de ao longo dunha mañá facer vida universitaria, coñecendo de primeira man os seus centros e instalacións e as titulacións que neles se imparten. A actividade dá continuidade a outra similar celebrada a mediados de xaneiro, na que estiveron outros 900 alumnos e alumnas de bacharelato. Rapazas e rapaces percorreron ao longo da mañá os edificios universitarios, coñecendo dende as aulas e laboratorios ata museos que albergan. Da man de membros dos equipos de canais e directivos, que foron explicándolles todo tipo de cuestións referidas ás súas titulacións, actividades e saídas profesionais. Igualmente, en diferentes laboratorios, os estudantes achegáronse ao traballo investigador que se realiza. A programación repetirase mañá martes. Entre as xornadas que se celebran esta semana e as de mediados de xaneiro, serán máis de 1.500 os preuniversitarios no que vai de ano que se achegaron a coñecer o campus. A Policía Local de Barbadás estrea vehículo todoterreo e inicia o seu proceso de modernización. O Concello incorporará un novo efectivo ao longo do ano e nos próximos meses melloraranse as comunicacións coa rede digital Tetra. A Policía Local de Barbadás estrea novo vehículo tras a incorporación dun todoterreo aos equipos da xefatura. O Concello de Barbadás pretende así reforzar o compromiso coa seguridade da poboación e mellora os medios dispoñibles polos axentes. Coa incorporación deste vehículo cúbrese unha das importantes carencias do servizo. O todoterreo, que cumpre cos requisitos medioambientais e de mobilidade, permitirá á policía local cubrir espazos urbanos, pero tamén rurais e mesmo zonas de montaña. A chegada do novo coche supón o inicio do proceso de modernización da policía local impulsado polo Concello. Está prevista a incorporación dun novo efectivo ao longo deste ano e tamén nesta liña durante os meses de maio e xuño vanse mellorar as comunicacións coa rede digital Tetra. Por outra banda, o Concello ten solicitado á Xunta de Galicia a entrega dun vehículo neste 2025 a través do Fondo de Compensación Ambiental. A Deputación homenaxea as cantareiras que mantiveron a cultura de Galicia no oitavo Festival Medieval de Viana do Bolo. A Deputación de Ourense, en colaboración co Concello de Viana do Bolo e a Xunta de Galicia, organiza a oitava edición do Festival Medieval, que se celebrará o vindeiro 19 de abril a partir das 6 da tarde na Praza Maior da localidade vianesa. Pois estamos espallando por toda a provincia ese interese institucional pola defensa da nosa identidade, da nosa cultura, do noso folclore e música tradicional, e esta é unha mostra máis. Este certame musical, que reunirá un cento de artistas, ten o obxectivo de dignificar os cantos de tradición oral. Así, haberá unha homenaxe á memoria de Jacinta Fernández Alonso, cantora de Lentellais, o Bolo. Sempre cada ano, sempre vamos mellorando, esperemos contar alí con todos vos, onde é algo que seguimos triunfando con el, cada ano máis grande, moito mellor. Xente desta é a que mantuvo a cultura de Galicia, eses vellos romances que conforman un dos traballos máis bonitos que pretendemos facer desde a Escola de Gaitas, que é a edición de Cancioneiros. Jacinta foi unha das mellores informantes dun traballo que leva como uns 500 cantares. Actuarán os boteiros e os fulións de Viana do Bolo, trompetistas á usanza medieval, David Bellas, Blandina de Cotarós, Lara Sotelo Nogueira, Rogelio da Cebeda, Cantareiras da Limia, Fiuca de Trives, Digna de Vilanova de Trives, Nadia Vázquez e a Real Banda de Gaitas da Deputación coa Coral Candea de Viana. Máis que nada porque é moi interesante, porque recolle todo isto, pois, un pouco a memoria dos nosos ancestros. Ademais, poderá seguirse o festival vía streaming a través da web da Deputación de Ourense. En Lázaro visibiliza en Verín la producción de la comarca. Más de 50 puestos de alimentación y artesanía tomaban el pabellón y la música llenó las calles. Verín levantó el telón a 2 días de celebraciones de artesanía, alimentación, música y diversión con motivo de la Feira do Lázaro. El pabellón de deportes se convirtió en un hervidero de vecinos y visitantes deseosos de degustar, disfrutar y adquirir productos de sello comarcal entre los más de medio centenar de expositores. La programación festiva incluía, tras la inauguración oficial en presencia de las autoridades, la apertura del recinto ferial y la sucesión de catas, maridajes con la denominación de origen Monterrey y exhibiciones de artesanía en vivo en el recinto ferial y en la villa, torneos deportivos, actuaciones musicales en formato pasacalles, conciertos y festivales, también un espectáculo pirotécnico y digital por la noche. En el apartado gastronómico, el concurso de pinchos Pincha no Lázaro repartió en 3 días más de 4.000 pinchos en una veintena de establecimientos, mientras que la festa gastronómica do Solombo, bacallao e torrada de postre, novedad de este año, contó con la participación de 10 restaurantes. Los ourensanos salieron a las calles de la ciudad para celebrar, como antesala de la Semana Santa, un San Lázaro en el que música, gastronomía y devoción estuvieron presentes en una jornada que concluyó con la tradicional quema de las madamitas. La ciudad se vistió ayer de celebración por San Lázaro, sacando sus mejores galas para asistir a todas las actividades que dicta la tradición. San Lázaro es una fecha especial marcada en el calendario ourensano, con un acto como protagonista, la quema de las madamitas. El cielo se llenó de pólvora, cintas y colores. La tradición se convierte en un plan familiar. Poco más tienen que hacer los más pequeños en la ciudad, donde desde hace años echan de menos una programación pensada para ellos. Entre risas, aplausos y las típicas rosquillas llegaba a su fin la antesala de la Semana Santa. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.